Neste vídeo vamos a ver como resolver a tarefa 3, que é unha tarea onde vamos a aplicar xa varios patróns ao mesmo tempo a patróns ou plantillas a un ficheiro XML. Partimos da base dun ficheiro XML das máquinas, de ordenadores que xa utilizamos máis veces. Temos un ficheiro XML e a partir deste ficheiro, o primeiro que temos que facer ese ficheiro XML é leválo ao kernel. Entón, no ficheiro XML que vamos a ter no kernel, pois vamos ter a nosa estrutura. Como estamos vendo, pois é un ficheiro onde está formado por un elemento equipos e dentro habrá máquina, co seu nome, que hardware, tipo. É un exercicio xa que vimos, un ficheiro con estrutura xa que coñecemos de outras prácticas. Igual podedes organizar mellor para que se vexa mellor así cando non aparece todo na mesma línea, para que quede un poquinho máis estruturado, pero todos son ficheiros xa o coñecedes, vale? Temos a máquina, temos outra máquina aquí, hardware, tipo, fabricante, etc, etc. O que me mandan neste exemplo, neste primeiro apartado, é analizar a información e cambiar o orden desas cousas, é dicir, eu ter un listado de formato XML dos discos, é dicir, teño que me quedar cos discos que figuran no documento XML, engadíndolles un atributo, é dicir, teño que crearme un disco e metémoslle esta información, analizamos a información que temos no XML e o que nos piden é que saquemos algo como está aquí escrito. Nos apartados B van nos dicir que convertamos unha página, digamos, unha tabla en formato HTML e despois que damos coloríns, pero vamos primeiro co apartado A, que simplemente non, é analizar a información e crear un XML con esta estrutura. De onde sacamos estes datos? Dos discos, teño que ler que discos hai no meu XML. Sabemos que aquí temos elemento disco e eu teño que montar. Teño algúns atributos por aquí, pero teño que montar tamén outro tipo de... teño que meter máis datos. Hai varias formas de facelo, tal como estou dibuixando aquí, tal como a solución que os planteo, pois vamos a comprobar que funcione. Vale, entón, tal como os planteo, eu aplico un patrón para equipos. Cando fago isto, poñer un match barra ou é o mismo que dicirlle, mira, quero que empeces a facer xa o patrón no principio do ficheiro, cando empeces a procesar o XML, xa vas a aplicar o patrón. Entón, que significa aplicar o patrón cando empeces? Dime aquí que vai a ser unha salida no meu transformador, vai a ser un ficheiro con formato XML, entón con isto automáticamente xa o sistema me monta esta línea, é dicir, xa me crea na salida, xa me vai crear a información de que é un ficheiro XML, que a versión que colle por defecto é que a codificación, é dicir, non teño que facer nada máis. Patrón equipos, é dicir, vale, estamos empezando, vai ser unha salida XSL, vou poñer que versión, codificación, vamos meter esta primeira línea, vale, que teño que facer? Tens que me crear unha etiqueta discos, un elemento discos. Acordámonos que isto podíamos poñer XSL, element, name discos, ou aquí xa o puxen directamente para facer máis rápido. Pois creo a etiqueta discos. Vale, está creado a etiqueta discos. E aquí é onde aparece os segundos patróns. Que teño que facer agora unha vez que creei a etiqueta discos estas? Vale, primeiro, agora o que tens que facer é aplicar un patrón cada vez que no ficheiro original aparezca un elemento disco. É dicir, teño discos, vale? E agora eu teño que buscar con esta sintaxis que lle estou dicindo aquí, estou dicindo, mira, agora vas dentro da etiqueta discos que se abre aquí e se pecha aquí, que se abre aquí no resultado e se pecha aquí, pois dentro vas a aplicar patróns. Pa quen? Pa todos os discos que haxa no teu equipo, no teu ficheiro, perdón. É dicir, insisto, empecé ao principio de todo, un patrón equipos. Teño que facer algo así. Que teño que facer cando empezo co ficheiro? Tens que crear unha etiqueta discos. E agora tens que me buscar no ficheiro original cada disco que hai e aplicar un patrón para ese disco. Vale, a estrutura esta é a básica. Definimos unha folla de estilo, definimos que a salida é XML, digolle que cando empece co proceso do ficheiro xa me ten que meter unha etiqueta equipos e me ten que buscar os patróns que haxa para disco, é dicir, ten que facer algo para cada disco que teñamos no XML. Que é ese algo? É o que está indicado aquí. É dicir, ti para cada disco
que aparezca aquí, para cada disco que aparezca en máquina hardware disco, es decir, en máquina hardware disco, es decir, para este disco de aquí, para este disco de aquí, para este, tens que facer algo. O que? O que me indique este patrón disco. E que me indica? Oye, tens que me crear un elemento disco. Eu creo o elemento disco. E fixadevos que o está facendo para cada un dos discos que hai. Creo o elemento disco. Vale. E agora que fago? Agora creamos un atributo tecnoloxía. Creo o atributo tecnoloxía. Vale. E a tecnoloxía que lle teño que poñer? Home, se estou nesto, quero que a tecnoloxía sea SATA. E se estou nesto, ten que ser SCSI. Vale, pois, que valor lle metemos á tecnoloxía ou atributo de tecnoloxía? Metemoslle, definimoslle que é un value, o sea, un atributo, xa temos, value, que value? Dadevos conta que estamos neste elemento, estou recorrendo este elemento, despois este, despois este, despois este. Pois estou neste elemento, a tecnoloxía xa teño disponible á mesma altura, é dicir, select arroba tecnoloxía, xa estou lendo a tecnoloxía. Que lle vou pintar aquí? No primeiro SATA, nosotros SCSI. Vale, cerramo o atributo. Agora créame outro atributo que se chame capacidade. Pois creo outro atributo que se chama capacidade. Si, e que valor lle vou poñer? Home, eu estou neste disco. Pois leme o atributo capacidade deste disco. Arroba capacidade. E cando teas neste, lema deste, lema desta, lema deste. É o que nos está pintando aquí. As capacidades. Vale, xa puxeches a capacidade. E agora créame un atributo máquina. Vale, pois creouche para cada disco un atributo máquina. Si, e a máquina, que pasa? Que agora estou no disco. Eu a máquina non a teño aquí directamente, eu aquí no disco non vexo a máquina, teño que subir ao meu pai, ou sea, neste caso ao meu ancestor, ou teño que ir hacia arriba, entrar na máquina e ler este valor. Como facemos eso? Dicimos, home, creemos atributo máquina, vale, xa está creada. Agora, leme o valor de que? Isto é como se fora, podese facer de outras formas, pero isto é como se fora as rutas vosas de Ubuntu, de Linux. Estou no directorio que estou dentro do disco do disco, vale, subo para arriba, estaría en hardware, subo para arriba, 2.2 puntos, acordados que é subir ao directorio anterior. Pois aquí eu mismo estou en disco, subo doble punto, subo a esta, doble punto, subo a esta, xa estou neste elemento, leme o atributo, pintamos o atributo, cerramos o elemento, cerramos a plantilla, cerramos a folla de estilo. O resultado que tedes aquí abaixo sería despois de executar isto. Repito outra vez para que quede máis ou menos claro. Empezamos o procesamento do ficheiro. Empezamos por arriba. Tes un patrón para o inicio? Sí, teño un patrón para o elemento equipos. Que teño que facer co patrón cando encontre equipos? Que só vou encontrar unha vez. Tes que me crear unha etiqueta discos. Vale, pois creo etiqueta discos. E agora que? Vale, pois dentro dese discos tes que me aplicar os patróns que haxa para cada un dos discos. Para cada un dos discos que aparezca neste ficheiro que estou procesando, ti aplicas o patrón que se chame disco, que eu teño aquí abaixo indicado, vale? E despois cerrasme discos, vale, pois cerroche discos. Bien, entón, oye, estou procesando, aquí encontrei un disco, pois vamos a aplicar o patrón do disco. Que teño que crear? Crear un elemento disco. Bueno, pois creamos o elemento disco. E agora que me tens que crear un atributo tecnoloxía, creamos o atributo tecnoloxía. Teño que pintar o valor dese atributo tecnoloxía. Eu estou con este primeiro disco na primeira iteración, no primeiro momento, pois leo o atributo tecnoloxía, arroba tecnoloxía, pinto SATA. Cando estea neste, lerei arroba tecnoloxía, pintarei escasi. A partir de aí, que acabei de pintar a tecnoloxía, pasamos ao seguinte. Vamos ler a capacidade. Vale, lemos a capacidade. A capacidade, onde vai estar? No atributo capacidade. Lemos capacidade, pintámosla. Pasamos ao último atributo. Agora creamos un atributo que se chame máquina. Vale, pois máquina. O que pasa que eu tedes que ter en conta que estades procesando o disco. Entón, se procesades o disco, vos aquí non tedes a información da máquina. Donde a tedes? Arriba. Que significa arriba? Oye, teño que ir ler o nombre da máquina que me ten a min como disco. E cando este aquí, teño que ir ler o nombre da máquina que me ten a min como disco. Como fago para ler? Home, eu estou en disco, e o disco pertenece ao hardware, e teño que ir hacia arriba. Pois unha das formas, e hai outras, unha das formas é, desde onde estou, 2 puntos. Eso sóbeme como se fora un directorio hacia arriba. Outro 2 puntos, subo o directorio de arriba. Que fago agora? Xa estou nesta máquina, pois simplemente leo o atributo nome e pintámolo. Ben, isto sería o apartado o 3A. O 3B vai a ser algo parecido, solo que aquí vemos que temos que montar unha pequena páxina HTML, donde temos que ler a información que estou pintando aquí. Estou pintando as máquinas, estou pintando o procesador, estou pintando a memoria.
vamos a ver como sería unha posible solución, porque isto hai varias formas sempre de facelo, vale? Volvo outra vez ao kernel, borramos o ficheiro e pegamos unha posible solución para esta parte. Vamos a analizala, igual que sempre. Vale, deixadme ver se está todo organizado. Ben, deixadme comprobar que funcione. Ben, o que tedes que ter en conta agora que vou montar unha página HTML, empezamos con mesma lógica de sempre, vale? Temos aquí o noso ficheiro, temos a nosa transformación, e vou dicir que é unha página HTML. O feito de dicir que é unha página HTML xa me vai a cubrir, xa me vai a sacar por pantalla toda esta estrutura de aquí. Agora, antes fixeno con equipos, agora fago con barra. Ao poñer match barra é algo que vou empezar a facer xa ao principio do ficheiro. Cando eu empezo a procesar o ficheiro, vou a mirar, hai aquí un patrón para equipos ou hai un patrón para barra? Sí, sí que hai, teño este. Vale, pois aplicámoslo. Que significa aplicar ese patrón? Escríbeme unha etiqueta HTML, creo que xa vimos antes, escríbeme unha etiqueta head, escríbeme unha etiqueta title, pome táboa de máquinas, cérrame etiqueta head, cérrame o body, ese trozo que tedes aquí, méteme un H1 con táboas de máquinas, créame unha tabla, créame toda esta estrutura que tedes aquí, esta é estándar, e o que fai é crearme este ficheiro que tedes aquí abaixo. Vaime crear de estrutura desde aquí hasta donde lle poña a cabeceira da páxina. Hasta xusto hasta esta. É dicir, isto é o que me está montando no meu XML esta estrutura. Estáme creando este título de arriba, estáme creando este título sección, estáme creando a primeira fila da táboa. A partir de aí é cando xa temos que procesar. Por que temos que procesar? Porque eu teño que facer, tal como estades vendo aquí no enunciado, teño que facer tantas filas como máquinas teña no meu XML. Aquí só teño dúas, pero se este ficheiro XML o modifico e lle meto 5 máquinas máis, isto vai a seguir funcionando, é dicir, aparecerán 5 filas de máquina. Entón, que teño que facer agora unha vez que xa puxen a estrutura de arriba? Digo yo, mira, quero que me apliques os patróns que haxa para cada máquina. Que teña donde? No XML. E onde vai estar a máquina? Está dentro de equipos máquina. Fixadevos, vou aplicar un patrón para esta máquina, vou aplicar un patrón para esta máquina. Aplico os patróns, perdón que desmontei isto, aplico o patrón, cerro a tabla, cerro body, cerro HTML, cerro template. Fixadevos que isto que está aquí escrito é a estrutura xeral. Escribín táboas de máquinas como H1, puxen os encabezados, puxen eso que está aí marcado, sería o que tedes esta parte de aquí, co enunciado. E agora, para cada unha das filas, para cada unha das máquinas, aplico o patrón. Que significa? Que empeza que a primeira máquina. Hai un patrón para esta máquina? Sí, é este. Que teño que facer? Ábreme unha fila. Vale, pois abro xa fila, que é esta de aquí. Perdón, esta de aquí. Abro xa fila. E agora que fago? Ábreme unha celda. Vale, abro xa celda. E agora que fago? Leme o nombre desa máquina. E leuche o nombre da máquina, poño PC07. E cerro a celda. Segundo, abrimos outra celda. Por que? Porque vou ir ahora para o Intel para o hardware. Bueno, para a marca do procesador. Vale, pois abrimos outra celda. Que fago? Oye, ti estás nesta máquina. Tens que me saber sacar cal é a marca do procesador. Entonces, terás que ir hasta o elemento procesador e quedarte ca marca. Como fago eso? Hardware, procesador e pintamos a marca. Tamén quero que me pintes o nombre, algo así. Non era só procesador, PC, Intel, quero que me pintes algo máis. Pois leo o texto do procesador. Fixadvos o que está facendo isto. Isto é hardware, procesador, marca. Entraría en hardware, procesador, quedaríase con esta marca Intel, pero tamén quero que me pinte este i7 que tedes aquí por medio ou que me pinte este xeón que tedes por aquí. Entón, eso fago lendo o texto do elemento procesador. Isto que tedes aquí, o i7, xa non é un atributo que eu lea directamente con @marca. Isto é texto. Entonces, quédate co elemento procesador e sácame o texto dese elemento. Cerras má celda, pasamos para a seguinte celda. Ahora temos que facer a memoria. Pois lesme hardware memoria. Lesme hardware memoria, que estará por aquí. Onde está o hardware? Buscamos hardware. No hardware tes a memoria. Leme a memoria. Vale. En gigabytes. Vale. E agora leme a tecnoloxía da memoria. E lemos a tecnoloxía da memoria que está aquí. E pintamos de DR3. E vedes como está montando a estrutura da táboa. Si isto o levades a un ficheiro HTML, isto non abrindo co navegador pintaríanos unha tabla. Repito, outra vez, aquí temos un patrón
general, e sempre é boa cousa facelo así, general, porque hai cousas que teño que facer antes de empezar a procesar nada. Antes de empezar co ficheiro, eu toda esta parte da estrutura que tedes aquí, do título da páxina, dos nombres desta, e incluso a primeira fila de cabeceira, eu xa podo facer antes de, eso independiente, por decirlo de alguma forma, do número de máquinas que teña. Entón, eu eso xa poño nun patrón general, poño un patrón general, escribo HTML, escribo head, escribo body, escribo non sei que, h1, table, border, poño un cabezado e agora, así que acabei de poñer esta primeira parte que son os encabezados e cando aplico os patrón digo, pois mira, agora o que tens que facer agora é ir ao ficheiro, buscarme todas as máquinas que hai e para cada unha delas facer algo. Que é facer algo? Home, cando encontres esta máquina, fasme o que me manda o patrón da máquina. E cando me encontres a máquina de abaixo, fasme o que me manda o patrón da máquina de abaixo. E que me manda para cada unha das máquinas? Leme, mira, ábreme unha fila. Claro, eu para cada máquina teño que abrir unha fila. Abro a fila. Porque vou empezar estou intentando representar agora esta máquina de aquí. Ábreme unha fila, ábreme unha celda, léeme o nombre da máquina, cerra a celda, ábreme outra celda, léeme o procesador, léeme o texto do procesador, cerra a celda, ábreme outra celda, léeme a memoria, ponme gigabytes o texto, léeme o tipo de memoria, cerra a celda, cerra a fila e repite o proceso, perdón, onde se vai, e repite o proceso agora para a seguinte máquina que teñas. Empezamos con Galileo e facemos o mismo. Vale, con isto máis ou menos debería quedar claro o 3B. No 3C é o mismo, solo que agora aquí temos que montar xa un enlace para que esta máquina, é dicir, para que isto sea como facíamos na primeira evaluación, para que isto sea, que simule sea un enlace que nos apunta a algún sitio. Vamos para un segundo. Bueno, o que falamos do terceiro, do ejercicio 3C, vamos ver unha posible solución do 3C. Realmente é moi parecido ao de atrás, moi parecido, vale? Ten a complicación, quizá, de que aquí hai que aplicar varios patróns, porque temos que analizar os distintos discos que ten cada máquina. Entón, bueno, se miramos, engadir a páxina xerada a transformación anterior, un enlace na primeira columna, de xeito que premendo no nome da máquina, isto é crear un enlace dos típicos de HTML, e aquí temos que analizar a información que temos no disco. Vamos a mirar unha posible solución. Perdón, onde vai isto? Vale, unha posible solución do 3C, borramos o que había antes. Bueno, aquí borramos isto, acordado, se eu poño HTML aquí, no exercicio de antes, isto pudiese haber posto con xsl2.element, name HTML, xsl2.element, name gead, etcétera, etcétera, vale? Pero puxen así porque era un poquinho máis corto. Se miramos entonces agora a que nos vai tocar agora, C, un poquinho máis larga, pero tampouco non, digamos que non que sea larga, que sea máis larga non quer decir que sea moito máis complicada. Vamos a minar o código, vale? Entón, deixame ampliar isto, ver se pode ver mellor. Creo que se ve algo mellor. Vale. Temos o ficheiro de sempre, deixadme asegurarme que a transformación me funcione, vale? Eu que quero é crear, o sea, o objetivo é crear un HTML, un gead, unha tabla, se vos acordades de antes, o mesmo que antes, donde que agora aparece algún campo maiores, temos que crear outro campo máis na tabla, e despois temos que crear estilos, o sea, enlaces desta forma onde teño, pois, por exemplo, un href que me apunta a unha IP, supónse que esta IP a vou coller da máquina, vou analizar a IP da máquina na que este o equipo, e despois temos un listado na última celda, temos un listado cos discos fixados como, vou volver un minuto a captura, isto para aquí está pintado como unha lista, como as que se vían na primeira evaluación, un LI ou, bueno, o elemento que queramos, é dicir, teño unha celda e dentro desa celda pois temos unha lista de produtos, é dicir, temos unha celda, no caso segundo, unha lista, cada un dos elementos da lista. Todo isto teño que crealo. Vamos a mirar como está a estrutura máis básica. É evidente, igual que vos dicía antes, que hai unha parte do proceso que vou a ter que facer sempre. É evidente que antes de empezar a procesar as miñas máquinas, os meus XML, antes de empezar a procesar nada, vou a ter que poñer un título de máquina, vou poñer un enunciado, vou poñer este encabezado, vou crear a tabla, a primeira fila, e punto. A partir de aí terei que aplicar, vamos así primeiro por lógica, vai haber que aplicar un patrón, unha plantilla, como queramos chamarlle, para cada máquina. Parece evidente que cada vez que haxa unha máquina vai haber que facer algo.
E pois tamén ten pinta de que vou ter que aplicar un patrón para os discos, é dicir, cada vez que haxa un disco terei que pintar algo, facer algo con cada un dos discos. Entón vamos a ver eso no ficheiro. Vamos un minuto por aquí, outra vez, un minuto. Entonces vamos aquí. Vale, ao principio de todo, cando empecemos o proceso pola esquerda, empezamos a procesar o XML pola esquerda, ou por onde sea. Entón o primeiro que vou a facer é poñer o HTML, poñer o head, o tagua, o head, body, esta estructura de aquí, típica, e que vamos a poñer sempre, o que facemos antes de empezar a facer nada. E despois, claro, vos mirade como está o PDF. Terei que aplicar un patrón para cada unha das máquinas. O primeiro será aplicar un patrón para as máquinas. É dicir, mira, unha vez que me puxeches un cabezado da máquina, procesador, memoria e discos, aplícame o patrón que haxa para a máquina. Vale? Para a máquina, faime algo. Cerras a tabla, cerras o body, cerras o HTML, cerras a plantilla. Isto sería a miña estrutura xeral, porque eu, tal como tedes aquí no PDF que me piden, eu necesito organizar polas máquinas. Digamos que o patrón principal é para cada máquina teño que facer algo. Xa mirarei o que hai que facer, pero está claro que unha vez que pintase esta parte de arriba da página, a parte estándar, a parte que é sempre igual do HTML, teño que aplicar un patrón para esta máquina, un patrón para esta máquina. Entón, por eso está, mira, unha vez que fixeches todo iso, aplícame o patrón para a máquina, vale? Entón, empezamos por aquí, empezamos a procesar a máquina. Teño un patrón para a máquina? Sí, teño un patrón para a máquina. Teño este. Ademais, teño que aplicar o que me mandan que eu teño que aplicar o patrón para a máquina, vale? Pois, para esta máquina, máis para esta máquina, vou aplicar ese patrón. E que me di o patrón? Oye, mira, cada vez que hai unha máquina, abresme unha fila e abresme unha celda, claro, abresme unha fila, abresme unha celda e tenemos que montar esta estrutura de aquí. Vale? Unha fila, créame un enlace. Fixadvos que aquí abaixo se ve a estrutura. Ábreme unha fila, ábreme unha celda, ábreme un enlace e créame a estrutura. E como onde vai apuntar o enlace? Onde ten que ir? Pois un enlace ten a estrutura ahref. E depois teríamos que poñer algo deste estilo, http, dos puntos. O que me interesa aquí é que poñamos a IP da máquina. Oye, se estás nesta máquina, ti vasme meter un enlace A, vasme poñer un href, vasme escribir o texto http e vou a ler utilizando XPath que lei a IP desta máquina. Esta máquina, vos daderos conta que estades aquí arriba en máquina. Bueno, pois para sacar a IP terás que entrar en config e ler a IP. Oye, pois entrame en config e leme a IP. Entón, con isto, o que estou facendo é un href que me está apuntando a esta IP que estades aquí. Bueno, a que sea, que nos correspondera nese momento. Cerramo o enlace. Vale, pois cerramo o enlace. Fixen esta parte que estades vendo aquí. Bueno, non sei se é a primeira máquina na que estou. Esta parte que estamos vendo aquí, pois é o que sacamos con este resultado de aquí. É dicir, con poñer, mira, para cada máquina entrasme en config e lesme a IP desa máquina. Oye, tens que me pintar o nombre da máquina, porque fixadvos como está o enlace. O enlace pome href, despois pome a máquina Galileo, aquí pome a máquina PC017. Bueno, o nombre xa o sabemos facer. O XSL value of select nombre. E insisto, podo ler o nombre da máquina porque eu estou procesando esta máquina. Entonces, para procesar esta máquina, por unha parte, entro en config e leo a IP para pintar o enlace da máquina, e por outra parte, podo acceder directamente ao @nome, que é o nome da máquina. Píntame o nome da máquina. Vale, perfecto. Cerramos a celda. E agora que teño que facer? Home, miramos como está a estrutura. Unha vez que me pintaxe o nome, tens que me sacar o procesador e a memoria. Isto é exactamente a mesma sintaxis que tuvemos no exemplo anterior. A mesma. É dicir, pois mira, agora abresme outra celda, value of, seleccionasme a marca do procesador, seleccionasme o texto que ten o procesador, cerrasme a celda, abresme outra celda, lesme a memoria, o mismo que fixemos no exercicio anterior, pintasme a tecnoloxía de memoria, cerrasme. Que me pasa agora? Agora pásame a última parte, vale? Porque, por exemplo, unha vez que pintei o href, puxen o nome da máquina, unha vez que pintei o procesador ca súa descripción, unha vez que pintei a memoria co seu DDR2, teño que analizar para as máquinas os discos que teño, porque teño que sacar un listado dos discos. A primeira máquina só tiña un disco, vale? Creo que só tiña un disco, pero é que a segunda ten un listado de discos. Entón aquí é onde entra o segundo patrón. Que significa? Mira, xa pintaches o enlace, xa pintaches o procesador, xa pintaches a memoria, ábreme unha celda, ábreme unha lista e necesitamos pintar eso. Como pintamos eso? Bueno, ábreme a celda, ábreme a lista e aplícame un patrón que se chama disco, é dicir, para cada disco que atopes fai algo. Entón, nós estamos procesando a primeira máquina, fixemos todo o rollo da primeira máquina,
chega un momento en que me di, oye, ahora aplícame o patrón caixa para disco. Vale, teño un disco nesta máquina, sí. Que patrón teño que facer? Este. Que me di o patrón que ten que facer? Abro un LI, pois abro LI. Na caso de arriba, abro LI. Que fa agora? Leme a capacidade. Oye, ti estás no disco, co cal xa podes ler directamente a capacidade. 2000. Pois pintamos 2000. Píntame gigabits. Ahora leme a tecnoloxía. Podes ler porque tes aquí. Vale, perfecto. Xa estaría feito esa primeira parte. Vamos á segunda máquina. A segunda máquina entraría o mesmo proceso. Máquina, enlaces, nombre, procesadores. Cando acabe de facer todo este rollo, cando acabases de aquí, ábreme unha celda, ábreme unha lista, ábreme unha lista. Aplícame o patrón que haxa para os discos que teña a segunda máquina, que é este. Vale, pois ábreme unha lista e que teño que facer para cada disco que haxa aí. Para cada disco tens que me abrir un LI. Pois abrimos LI. Tes que me ler a capacidade. Lemos a capacidade. Podela ler? Sí, porque isto é un elemento disco. E a capacidade teño aquí 200. Como a lemos? Con un atributo arroba capacidade. Píntame gigabytes para que pinta aí. Ahora leme tamén a tecnoloxía. Podela ler? Sí, eu estou neste disco, estou neste disco. Teño a tecnoloxía directamente ao meu alcance. Pois arroba tecnoloxía. E con isto teríamos unha páxina, é dicir, estamos analizando a información do XML, estamos aplicando un transformador. No transformador, por unha parte, un primeiro patrón para cada unha das máquinas que faga algo, e unha vez que procese cada unha das máquinas para cada unha delas, pois lee unha información e resulta que, como no caso dos discos pode ter varios, e me interesa que faga algo para cada un dos discos que hai aquí, defino un patrón disco que é isto que o único que fai é lerme a capacidade do disco e a tecnoloxía que ten o disco. Bien, entón con isto este exercicio o apartado C xa debería de estar, debería de estar máis ou menos. Entón agora vamos a mirar como sería o último apartado. No último apartado xa non é con XML, perdón, con HTML, xa volve a ser transformar o XML que me pasan noutro tipo de documento, noutro XML, e eu quero sacar a información deste estilo, é dicir, ten que montar unha entrada XML, ten que empuñar un elemento máquinas, e pois ten que organizar a información das máquinas deste xeito. Isto hai que dedicarlle un cachiño de tempo a analizar como sería realmente o que teño que sacar da estrutura do XML, pero vamos directamente xa como sería a solución. Volvemos ao kernel, temos o kernel, vou a poñer aquí a posible solución a que vos subí na plataforma e vamos a intentar analizar esa información. Primeiro executamos para ver que nos funcione. O que me interesa que vexades é como se transforma a información, vale? E que é o que estamos facendo nesta transformación. É igual que sempre, estos son estándar, decimoslle que é a codificación XML, o feito de poñer estas primeiras líneas xa me está dicindo montando o ficheiro XML que temos aquí, e despois aquí estamos traballando con grupos de atributos. Isto vira se algo parecido cando foi o tema de dos XSDs. Eu aquí defino un grupo de atributos que chamei atributos máquinas porque me din que teño que utilizar grupos de atributos, vale? Un XSL atributo set atributo máquinas, un atributo formado por un atributo tipo que é ler o tipo. Vamos ver primeiro esta estrutura. Eu si entro en hardware tipo, bueno, pois temos un atributo que é o tipo do hardware, temos outro atributo que é o fabricante, que é en hardware fabricante, e temos outro atributo procesador que é ler a información dos procesadores. Hai unha, vamos por partes, esta parte de aquí, eu cando chame a un grupo de atributos que se chame atributo máquina, isto vai representar un atributo tipo que vai a ser o tipo do hardware que estou procesando, un fabricante que vai ser o fabricante do hardware que estou procesando, e aquí hai un atributo procesador que vai a ser xuntar. Concat sirve para xuntar. Que é o que vai a xuntar? Vai a xuntar por unha parte. Bueno, mirade xa aquí, concat hardware procesador marca, vai a xuntar Intel, vai meter un espacio no medio, con hardware procesador número de núcleos con isto, vai nos xuntar con núcleos A, vai meter un texto polo medio, con hardware procesador con velocidade. Vai a convertir estas atributos que tedes aquí con tres atributos distintos, vai a ler a información e vai no pintar desta forma. Fixadevos que vai a montar un anaco de código como este, é dicir, vai a ler Intel con 4 núcleos con velocidade 3,1 GHz. O que fai con cat é analizar, o sea, ler a información dos atributos que lle estou indicando aquí, este marca, este núcleos, este velocidade, e montalo con unha estrutura, bueno,
unha estrutura un poquinho escrita de outra forma. E tamén hai outro atributo aquí, número de discos, que é o que lle digo que é este atributo número de discos. Mira, é xuntar. Que nos vai dar esta expresión count hardware disco? Vaime dar o número de discos que hai con, aquí vai meter o texto, fijados, aquí está poñendo discos 1 con, e aquí vai poñer discos 3 con, e aquí vai ler a suma da capacidade de todos os discos que xa miramos, xa vimos algún exemplo. Isto todo é porque nos decía no enunciado que temos que traballar con grupos de atributos, entón eu defino un grupo de atributos que se chama atributo máquina, que vai estar formado a súa vez por unha serie de atributos, por un tipo que vai a representar o tipo de hardware, fixados, atributo, value, atributo, isto é un atributo. Este outro atributo que vai ser o fabricante. Isto vai ser un atributo que me vai a dar o procesador, pero non me vai dar o procesador con un nombre solo, vai me dar un xuntar, vai concatenar a información da marca, a información do número de núcleos, a información da velocidade. Teño outro atributo que vai a ser os discos, e nos discos vai me dicir, mira, os discos ten 3 con 600 gigas ou ten 1 con 2000 gigas. Bueno, pois vou crear un atributo discos e o valor, a información que lle vou aplicar a ese atributo discos vai ser un concatenar todo o anterior. A partir de aí, que isto xa vos digo, que de momento solo se definiron como van a ser os atributos, esta parte de arriba non traslada nada abaixo, é dicir, simplemente se definen grupos de atributos, a partir de aquí sí que onde están os patróns. Entón, que digo eu aquí? Mira, cando empeza a procesar equipos, teño algún patrón para equipos? Sí, tes un patrón para equipos. É que teño que facer cada vez que encontro equipos, porque ese é o elemento principal. Oye, tes que crear un elemento máquinas. Vale, pois creo un elemento máquinas. E agora que teño que facer? Pois mira, tes que aplicar un patrón para cada máquina. Ah, para cada máquina que teña aquí, teño que aplicar un patrón. Sí. E que me dio o patrón? Oye, mira, para cada máquina que teñas, tes que crear un elemento máquina. Vale, pois creo o elemento máquina para esta e para esta. E agora que tes que facer? Tes que usar o grupo de atributos que tes definido arriba, que definiches arriba. E iso que significa? Ah, significa que tes que, para cada máquina, crear un atributo máquina, un atributo, perdón, empecé por arriba, un atributo tipo, un atributo fabricante, un atributo, pois creo o atributo tipo, atributo fabricante, o atributo procesador e o atributo discos. E que valor? Home, cando me definiches o atributo procesador xa me dixeches que iba a ser concatenar esta información. Vale, ese é un pouquiño máis enrevesado co outro porque utilizamos grupos de atributos, pero a lógica basicamente é o mismo. Pensade sempre que tedes que empezar a procesar o ficheiro este. Se tuveramos algo si isto en vez de ser equipos fora unha barra, si exactamente igual, porque representaría que cando empece a procesar o ficheiro, po primeiro elemento equipos teño que buscar se hai patrón. Ai non, si. Que me di? Que me creo un elemento máquinas. Pois creo elemento máquinas. E despois que me di, tes que crear un elemento, o sea, tes que aplicar as plantillas que haces para cada unha das máquinas. Vale, pois para este e para esta. E que tes que facer? Vale, tes que crear un elemento máquina, pois creo elemento máquina para cada unha delas, e pois que tes que facer? Usar os atributos que definiches arriba. Vale, e hasta aquí máis ou menos este exercicio de patróns, o exercicio 3 de patróns.